Preto dun cento de persoas participaron este pasado domingo nunha nova edición da Andaina dos Xoguetes organizada pola Cruz Vermella de Ribeira, en colaboración con outros colectivos, como é o caso do Club de Montañas Achacamiños. Aínda que o número de inscritos superaba ampliamente esa cifra, o mal tempo existente desanimou a moitos deles. Aínda así a Andaina resultou todo un éxito. A maioría dos participantes optaron pola distancia longa de 12 km, aínda que había outro percorrido máis curto, de 6. A Andaina tivo como punto de saída e de chegada o propio local da Cruz Vermella, no Malecón. Dende alí discorreu neutralizada por varias rúas de Ribeira, para a partir do inicio da senda do río Pedrín ser libre, percorrendo lugares emblemáticos do concello, como é o caso da Pedra da Rá, o Castro da Cidade ou o Parque de San Roque. Pero ademais de deporte, o fin da Andaina non era outro que recadar a maior cantidade de fondos posibles a través das inscripcións, cun custe de 10 euros. Foron finalmente uns 1.500 euros que a entidade destinará á compra de xoguetes para aquelas familias do municipio en situación de vulnerabilidade. Na liña de chegada, logo de rematar a Andaina, os participantes puideron desfrutar tamén, para repoñer forzas, de paella, froita, rosca e bebidas, doados por diferentes casas comerciais da localidade.